Seguimos na mañá de Radio Culleredo na nosa terraza. Hoxe 19 de xaneiro, por primeira vez en varias xornadas, temos que falar de dúas victorias dos equipos que seguimos aquí e que siguen as peñas futbolísticas de Culleredo. A Peña San Miguel co seu Real Madrid, que vivía unha victoria esta fin de semana do seu equipo, non exenta de polémica con as férreas e as serias críticas traducidas en asubíos de a afición madridista ao seu equipo, o Real Madrid, que xogaba en o Bernabéu frente ao Levante, gañaba 2-0, pero non se libraron os xogadores de a bronca da bancada. En Riazor, en Almería, o Depor xogaba fora, segundo partido consecutivo fora, Las Palmas e Almería, e gañaba en o estado visitante 1-2 ao Almería despois de remontar un 1-0 inicial, un gol de Baptistao. Despois Jeremai Mulatiere o contraataque certificaban que o Depor por fin volve a gañar na Liga Hypermotion. Unha xornada pleno de acertos, a ver se sigue así. O certo é que en primeira o Madrid, malia as críticas, volve a estar aí a un punto nada máis do Barça, que perdía onte frente á Real Sociedade por 2-1, e o Madrid ten todas as papeletas para loitar polo título de Liga. Veamos que opinan, vexamos que nos contan Fernando Blanco e Fernando Sampedro. Blanco, Sampedro, Blanco, que tal? Moi bons días. Moi bons días. Hola, bo día. Que vos pareceu a xornada? Empezamos por veteranía, empezamos por Blanco. Fernando, que te pareceu esta fin de semana? Por fin podemos falar de dúas victorias dos dous equipos. Había tempo que non se producían. Sí, por eso, penso que para estar contento. Falábamos tanto de a Costa de Xaneiro, e vemos que tanto o Madrid, que a crisis que ten, como o Depor, que falábamos de as dúas salidas que tiña moi problemáticas, como eran Las Palmas e esta última de Almería, vemos que saleu triunfante, un empate e outro gaña, o sea que nadie contaba, polo menos eu, de que fose sacar estes resultados, o sea que penso que é para estar contento. E que lle parece a San Pedro esta fin de semana? Productiva, en principio, non? Bueno, hoxe se pode decir que por primeira vez en 2-3 meses me sinto optimista. Revitalizado. Sabedes como vos digo. A ver, non sei, se ven brotes verdes, non? Tanto por parte do Depor, evidentemente, que despois da costa dura que tivo aí no mes de novembro, foi, non? Que tivo tamén así 4 seguidos. Xa non me acordo se foi en outubro ou novembro. Novembro. Os que gañara? Sí, outubro, que tiña contra novembro, rivales directos que perdeu, bueno, que non ganou en todo o mes. Sí, novembro, casi decembro tamén un pouco, Sí, exacto. Bueno, pues ahora de momento a Costa de Xaneiro se lle está dando ben. Hai que ratificalo este fin de semana aquí na casa contra o líder, un líder que lle planta cara ao todopoderoso Barcelona. Sí, señor. E bueno, pois a seguir nesa línea. O sábado fixo eu vi o partido, bueno, gustoume. A ver, que o Almería se lleveu máis feituras de equipo sólido, non, que o Depor, pero bueno, por uns destellos aquí e ali, pois acabou levando o seu partido. Foi o mesmo que lle pasou onte a Real Sociedade co Barça, evidentemente, pois é un partido que de 100 o Barça perde un, e bueno, pois lle tocou onte. Pero de esos madridistas vemos moito, de tirar 25 tiros a porta e meter un gol, e que te anulen 3 ou 4 nun mesmo partido. E claro, o que pasa é que os choricas estes pois non están acostumados a que lles pasen esas cousas. Nós sí estamos acostumbrados. A que vos quiten cousas, non? É casi un pan noso de cada día. Pero bueno, esa é outra historia que é que nin merece xa falar de... Bueno, pero a mí o que sí que me parece que merece a pena falar é da grada do Bernabéu e de, bueno, comentábamos así de broma un poquinho pola mañá con Fernando Blanco e decía, bueno, había un ambiente malo e é certo que casi se podía facer unha escala de berros da xente aos seus xogadores. Eso tampouco é bo, non?
Rapaces, eso non é fútbol, eso é política. Como ben dixo Arbeloa, con toda razón, quen son os que pitan, sobre todo a Florentino? Os da oposición a Florentino. Os de ese suposto candidato, que non sei como se chama, que se vai presentar ás próximas eleccións. Ese está con certa campaña. En fin, que sí, que tamén... O sea, que ti crees que non hai que pitar os xogadores? A mí me parece que non, eh? Non estou falando dos xogadores, a eso vou agora. Estaba falando da pitada ao presidente. Os xogadores, por suposto que hai que pitarles, claro que sí, o público é soberano, teña razón ou non, son os que pagan a entrada. E bueno, eu, se estivera ali, a Bellingham, pois igual non lle pitaba. Pero a Vinicius, vamos, lle pitaba eso e máis. E me dá igual que metera un golazo dos millores do ano outro día. Me dá igual. É que sigo pensando que é un cáncer que ten moito que remontar se quere volver a gañarse os favores do Bernabéu, xa non só pola súa crise de xogo, sino pola súa actitude, que non gusta a nadie. E ti dices, bueno, pero ratifica con fútbol, semana sí, semana tamén, pero non é o caso. Entón, pois, A máis B igual a va e te. Blanco, ti que me dis do ambiente do Bernabéu. Bromemos por la mañá, dice, vaya ambiente que hai. Home, a min non me parece que os xogadores, home, non ser que sexa pois unha cousa moi clara e que hai un xogador, a veces Vinicio coa súa atitude, si é certo que hai que tirarlle da orella, non? Pero creo que non é o momento para un equipo que está en un bache de xogo como para facer leña do árbol caído, non? No, eu penso que no, porque, bueno, sí que fomos críticos co Madrid, como estaba a xogar, pero de todas formas, si te basas en feitos reais, pois, bueno, dices, pero ves a clasificación hoxe e dices, pero por que tanta bronca no Bernabéu si está a un punto do Barcelona? O sea, non, hai cousas que non acabas de entender, non sei o motivo de toda... Sí que é verdad que a exigencia do Bernabéu. Claro, a afición non lle gustou o cese de Alonso, eso está clarísimo. O sea, No, a boa parte da afición sí que lle gustou, é o que estaba esperando. Entonces, bueno, non lle estaba gustando como se estaba levando, e dai a pitada, pero o tema de Arbeloa, depois o que encendeu xa máis as alarmas, pois é quedar eliminados da Copa ante un Albacete, ¿no? O sea, que leva 6 ou 7 canteranos Arbeloa e ahora en este partido de casa lle dice que non leva ningún, o sea, está un pouco, pues bueno, as órdenes que lle manda Florentino, excepto co tema de Vinicius, que non o quere nadie, pero hai que poñelo. Entonces, aí veñen as divisións do Bernabéu, ¿no? Porque si que a pitada foi gorda, puxeron o volumen a todo volumen o himno para que non se escoitaran, pero aquelo era tremendo. A pesar de que as protestas de a maioría de socios aficionados xa deron con o tema da entrada, porque falaban de que había ido un cuarto da entrada, que se chegan a ir todos os socios, pero ese foi o castigo que lle quixeron dar a Florentino, ¿no? De todas formas, é un pouco como cando son o tema de electorales, o tema electoral que falaba San Pedro, que ao final dice a oposición e que lle silvan e que era contra Florentino, pero que pasa como PSOE, que lle silvan, non están de acordo e ao final son as eleccións e volve a gañar outra vez, que vai pasar a Florentino. Entonces é o mismo, ¿no? Digo que penso que a pitada, porque ademais ahora pues hai os medios eses de que a verdade que non sei como se chama o aparato ese que mide a intensidade dos berros ali no Bernabéu, pero será silvómetro, sí, non sei se é un silvómetro ou é un viniciómetro ou como lle chaman, pero cando foi Vinicius aquelo reventaba, despois sí que os outros baixou un pouco e logo, pues bueno, que ahora se están a descubrir certas cousas que pasaban e que pagou os platos rotos Xavi Alonso, no sentido de que si moitos viñan a entrenar de resaca, que se xuntaron 4 aí que non fan caso a nadie, entón, bueno, ao final as paga o equipo, e como non hai nadie aí, pois como da era de
por remontarnos a moi atrás, a Juanito ou Sergio Ramos ou unha xente desas que alguén que poña algo de autoridade no vestuario, o único que queda é Carvajal, está un pouco lesionado e fora do equipo, pues bueno, o equipo se está convirtiendo no que está convirtiendo, pero que si vemos ahora, é o que falaba ao principio, o tema da clasificación, diste, coño, pero si está a un punto, que o domingo ten que xogar outra vez ao mellor xa cambia a clasificación e se pon o Barça de líder, o sea que tampouco é para tanto. Bueno, esta fin de semana o Madrid ten unha saída das difíciles en Villarreal e o Barça recibe na súa casa o colista, o Oviedo. Entón, pois bueno, que hai como máis probabilidades de que volva a recuperar o Barça os 4 puntos de distancia que o Madrid se poña de líder, non? Bueno, a ver que pasa. Pero bueno, pode pasar calquera cousa. Bueno, cando fora o Barça Liga gañara fácil e tamén o Villarreal estaba en moi bo momento de forma. Hai que recoñecer que tanto Barça como Madrid... No, sí, pero é que todos os equipos, a maioría dos equipos se empequeñecen contra o Barça, así como se crecen contra o Madrid, se empequeñecen como contra o Barça. A mí eso me extraña. Pasando moitos anos, teñen ese complexo que vale, cando xogaban Messi, Iniesta, Xavi, che podían meter medo. Ahora non asustan nin as vellas. Bueno, a ver, no. A ver, xogan moi ben, Non é porque me gusta o meu equipo. Cando lles cadra. Bueno, a ver, hai que reconocer. Hombre, sí, mellor que Madrid esta temporada, sí. A ver, pero bueno, a ver, igual ahora con Arbeloa, non sei, habrá que velo. Eu non son destes expertos que polo visto, é que ahora todo o mundo veía, sabe como xoga Arbeloa porque veían o Castilla semana tras semana, eu non. Entón non sei como xoga Arbeloa. Sei que fixo o ridículo outro día contra o Albacete, bueno, cousas que pasan. A mí non me pareceu que fixera o ridículo frente ao Albacete, simplemente é un equipo con moitos canteráns, un equipo que presionou todo o partido. Moitos canteranos, en ningún momento houbo máis de 3 no campo. Xa, pero metió varios ao longo de todo o partido. Porque hai que decir tamén que non o permite o reglamento, o sea, máximo son 4. Que se non metía máis, non pode meter aos 7 canteranos, Bueno, pero te quero dicir que a mí o partido do Madrid con ese equipo tan xove non me disgustou. Digo, os 7 canteranos, xuntos, sí que poden xogar os 7, sí, pero... Sí, claro, pero quero dicir... A ver, hombre, é que se me contades como canteranos a Gonzalo e a Asencio que xa teñen ficha do primeiro equipo, entón sí tilla 4 ou 5. Pero eses dous xogadores son xogadores que non teñen pois ao bagaxe, o mellor Asencio máis que Gonzalo, que o bagaxe que teñen outros non teñen a experiencia, son xogadores novos. É un equipo novo e o fixeron bastante ben para ser un equipo tan novo. É que Cazador, Cubarsí, Yamal e compañía. Eses non son canteranos. Sí. Porque dende o primeiro día que xogaron, ou o segundo, xa estaban falando deles para a selección. E o fan mal, non. Pero o que che quero decir, San Pedro, é que non me pareceu que fixera un mal partido o Madrid con Arbeloa na Copa. A mí non me pareceu que fixera un mal partido. No, ao principio non, pero vamos a ver. Na segunda parte, o exceso de confianza, o empuxe do Albacete, sí. E o non correr, porque non se movían, non iban a ningún balón. A mí non me pareceu que fora desidia, A mí non me... Mira, a ti que te pareceu, Blanco? Xogaron tan mal? A historia é o resultado. É o resultado, sí, que é un ridículo espantoso. Aí o que ten que facer Arbeloa é botar a Vinicius, nada máis. Eso é o primeiro. Mira, pero non, ainda lle vai dar máis cancha, xa verás. O míster do Barça, sí, porque sempre se fan comparacións Barça-Madrid, dice que botou a Héctor Font por levar unha vida desordenada que salía moito de noite e dormía pouco de día, porque xa chegaban malas condicións ao adestramento. Entonces, claro, un canterano bota se non pasa nada, pero botar a Vinicius ou botar a Rafinha ou botar a Lewandowski costa máis, ¿no? Entonces, pero penso que ahora mismo Vinicius perxudica máis que beneficia. Entonces, que pasa? Que o día da Copa quere botarse o equipo ás costas, si ele e dous máis tiñen que ser suficientes para gañar ao Albacete, un equipo da segunda, así que a segunda é que vai da mitad da tabla para baixo, así que é verdade que, home, a motivación, se ve o Deportivo contra o Atlético Madrid, o Racing de Santander contra o Barça, é superior. Se está igualando moito, pero
que eu creo que non era para que o Madrid quedase eliminado da Copa. Aí viñeron os problemas todos. Pero eu penso que non xogaron tan mal, insisto. Bueno, simplemente un equipo con bastantes xogadores novos. Mal. É o resultado. O resultado sí que é un ridículo espantoso. É o que perdura. Bueno. Non perdura que xogaran millor ou peor. Perdura o ridículo, que é o resultado final. Punto pelota, non hai máis. Bueno, pues non hai máis que dicir, señoría. Sabe que aparte de que non xogaran ben ou mal, sí que é verdade que había malestar e bronca entre eles, porque eu vin como Valverde lle botaba bronca a Lunin por non salir, o sea, o Albacete parecía o Brasil de 60. De Pelé. O sea, que, claro. Bueno, tamén outro día no partido do Barça, o Santander parecía o Bayern de Múnich, hai que dicir. Bueno, máis ou menos. A mí me gustou moito o Santander, con o partido de Copa. Sí. Madre mía, como xoguen así en Riazor, no, bueno. Bueno, na Copa onte contra Las Palmas, tamén, cuidado, ¿no? Que sí. pegou un repaso, pues meterlle contra Las Palmas, que é o equipo menos goleado da segunda, cuidado. A ver, bueno, o Deportivo tamén lle plantou cara ao Atlético. Sí, pero non foi a mesma imaxe que deu o Santander contra o Barça que a que deu o Depor contra o Atlético. Un Depor máis esperado. Non creas, non, para min non. Un equipo que esperaba atrás, moi comedido, non me parece que merecera tanto. Pero cando eres consciente de que está xogando contra un rival que está a anos luz. Pero Santander é que iban a la yugular. Tens que xogar coas túas armas. Sí, o Racing de Santander pecou ou non. Sí, para mí sí. Pecou de atrevido, de lanzado. Bien. Lle saliu máis ou menos ben. Aguantou hasta o final. E o Depor de que pecou? De nada. O Depor que se botou atrás, a veces salía un contraataque, depois lle falta colmillo, lle falta colmillo. Bueno, pero mira, lle ganaron por unha falta, balón parado que encima nin é falta. Bueno, sí, de eso tamén podíamos falar, pero bueno, vamos a deixalo porque non sirve para nada, pero sí que agora xa non. Pero o Depor tampouco é que merecerá ganar ese partido para min, non sei que dirá Blanco, bueno, para min. Pero igual chegar aos penaltis, xa non, logo que pasara que tivera que pasar, pero penso que Fernando, que dices o Deportivo plantou un partido contra o Atlético de Madrid, sí que é verdade que en outros momentos o Deportivo ten xente con calidade, se lle deixa xogar e non lle apretas moito arriba, deixa xogar, pois como pasou o día do Almería, a verdade é que fixo un bo partido contra o Atlético de Madrid. E se encima, que o vimos dicindo durante moitos partidos, sobre todo na Copa, se poñen un árbitro de primeira división, que non sei por que non o poñen de segunda, pero sempre poñendo de maior categoría, porque está escrito así no reglamento, entonces barre lógicamente para o equipo de arriba. Pois a escoba podía deixar na casa. Claro, porque o gol aplica a lei da ventaxa e cando ve que Sorro falla e claro, sale o balón pifiado, entonces marca a falta para atrás e despois resulta que protestan na barrera porque ten a dous salido as Torres diante que tapaban a portería de Parreño e resulta que yo dicen e o tío se fai o loco e claro, se ten a Griezmann aí e che mete ese golazo, despois que vas a facer. Pero a ver, carao que barre para o Atlético de Madrid. Fernando, a lei da ventaxe, unha vez se marca, non te podes botar atrás. Claro que non, prova delo de que é malísimo o árbitro, é que é internacional desde fai, me parece que son 7 ou 8 anos. Madre pero, sin embargo, para a FIFA non pita en competición europea desde fai 5, non o queren. Entonces, oye, máis demostración que eso, o sea, eso o podes mirar aí, Sí, que se comentou moito o día despois, bueno, pero insisto, a min o Depor me parece que foi sí que plantou un partido en defensa moi sólido, pero lle faltou de sempre colmillo. O Depor ten equipo suficiente, na miña opinión, como para facer algo máis. Le falta alguén que ordene no medio campo, que ese é o grande, porque por moito que digan Mario Soriano é un xogador excepcional, pero non para o medio centro. É un xogador que organiza, pero polas súas características, sobre todo físicas, é un media punta, máis que un medio centro que leva o balón dende atrás, porque as perde a mitad no medio campo. Non sei que pensades vos, pero para min é que perde a mitade de disputas e de balóns divididos os perde en medio campo. Que sí que conduce o balón, pero lle falta esa presencia que pode ter, non sei se Ricky, porque tampouco é un xogador moi grande, pero se necesita un medio centro creativo que leve o balón máis adiante.
Mario Soriano pode facelo moi ben na media punta. Para min o Depor lle falta ese organizador e que ademais dea vos pases e que o resto dos xogadores poda xogar polo seu lado, Jeremai na banda, Mella na súa banda, Luis Micruz na banda e non andando facendo experimentos. Para mí, non sei que decides vos. Un Arda Güler, lle fai falta, vamos. Non, un Arda Güler non, un Modric ou un Kroos, pero... Xa, pero bueno. Desos non hai. Bueno, home, quero decir, ao noso nivel. É dicir, a mí Mario Soriano me parece un excelente xogador, sí, pero de media punta. De media punta, non en box to box como o pon, e perde, que perde un montón de balóns, e perde posesións por meter a un tío como ese aí, para estar máis adiante, non máis atrás, que fichen a un. Para eso ficharon a, como se chama este, que a mí me cae moi ben, a Patiño, pero Patiño lle falta sangre. Bueno, pues un Patiño con máis velocidade, con máis sangre, pero eso é o que necesita o Depor, un creador, pero no medio campo. Bueno, Soriano non é un 6, é un 10. Ricky, creo que Ben Ricky, que ayer xa non foi convocado co Albacete, o sea que xa debe de estar E a ti te parece, Ricky, o que necesita o Depor, Blanco? Eu o veño dicindo desde o principio de temporada e creo que ti o sabes ben. O Depor o que necesita é un goleador. Un killer. Non ten gol, o sea, a pesar de que poda levar 8 Jeremai e Zaka, non ten un goleador. E mira ti ahora, a proba temos incluso no Almería. Ten a Rivas que leva 11 goles. Ten a Batistao en Barba, a Batistao e colle e ficha 2 xogadores antes de xogar do Depor, como son de la Fuente do Loganés, que chegou en primeira e goleador, e a máis a Morcillo do Albacete. Sí. Eso que ten que facer o Deportivo. O Deportivo ahora anda non sei canto tempo detrás dun Zueta ou Carricaburu, pois traer un goleador dese, se é o que ten que facer. Se no medio campo ten 14 xogadores e na defensa ten a 8, que a mellor sí que é verdade que ten moitas dificultades co central, porque nin Barcia nin Arnau se acertou con eles. O único que cando xoga de central é Loureiro e demostra un pouco máis, pero os demás non dan o nivel. Entonces penso que aí quizás, pues bueno, ten todavía moito tempo para o tema de mercado, pero ten que fichar e gastar o diñeiro en o tema de un goleador. Evidentemente de que veña Ricky ou non. Vos vou pedir que vos molledes, especialmente a Blanco, porque Blanco, dentro do seu punto de vista de técnico, de adestrador, ir algo de adestrador para o Depor? Home, empezou moi ben, e todo o mundo ao principio de temporada decíamos que por fin se había acertado co técnico, que ao largo da tempada foi cambiando e viñeron as derrotas, 2 crisis de 5 partidos sin gañar, entonces empezaron as dúbidas, pero non sei se é corporativismo, pero eu varios adestradores e antes de enfrentarse ao Depor, todos dicen que ten un dos mellores técnicos da categoría. Entonces, bueno, hasta ahora, e se ahora nos fixamos polo último partido de Almería, pois é un gran técnico, porque supo como contrarrestar a Rubí, lle gañou o partido ali na súa casa, lle ganou o Laverase. Entonces, pues bueno, pode ser que se sea bon técnico. O sea, hai técnicos que a veces nun equipo, pues bueno, non encaixan, e el tamén hai que ter en conta que hasta ahora, eso comentaba outro día tamén noutros micrófonos nunha emisora daqui local, ten moita presión. Ten en conta que vende un Sabadell dun Huesca que o día que máis espectadores tiña o Huesca eran 5.000. E de repente te xuntas aquí contra o Atlético de Madrid con 28.000, 25, calquer partido de Liga, e eso, que iros ou non, penso que tamén debe de impresionar algo. Se ahora en Radio Culleredo estamos tendo 300.000 ointes, e resulta que de repente se pasan a 800, ti xa pensas moito máis antes de decir o que vas a falar, Sí. Claro, bueno, non sei. A min o que me preocupa é un equipo que quere ascender, porque ninguén oculta que se quere ascender e os pasos que se están a dar son para ascender ou para tentarlo, polo menos, e que un equipo non pode gañar 2 puntos de 15. Está claro que non, que ten que gañar moitísimos máis puntos. Me parece a mí, non? O que pasa é que a veces sí que é verdade que se fala moitas veces, o xestionar un vestuario non é fácil. O do Depor. O do Depor é calquera. Pero cantos Vinicius hai no vestuario do Depor? O do Depor e o do Portal. Bueno, a ver. Quer dicir que cada un ten seus problemas, o Patiño que si o idioma, que si non encontra piso. Pois que lle pongan unha pasantía. O outro que se acaba de separar, o outro que non encontra apartamento. Entonces, bueno, eu acabo de ler ainda esta mañán que
Arbeloa lle pideu, por favor, que Bellingham, Camavinga e Vinicius deixaran a noite. O sea, que pasa? Aí, Bueno, pero eso me parece normal, porque... claro, e aquí non hai noite. Verá, seguro. Entonces, claro. Pero está demostrado que hai algún xogador do Depor que se estea a pasar da rosca aquí ou non? Pois, de momento non hai fotos, pero eu que sei, hai... No Deportivo non sei o que hai, pero... a este xo escolleron de noite, a Bellingham, a Camavinga e a Vinicius, porque dice que está moito polas discotecas de moda de Madrid. Sabe San Pedro, que ten información privilexiada. Pois sabe San Pedro que fale. San Pedro, que? No, eu son unha tumba. O que pasa na disco queda na disco, non? Exacto. A ver, en Madrid non sei. Pero por aquí, por Coruña, bueno, cando por xoga na casa ou unha antevíspera de partido, a veces me chegan así cotilleos de que estaba fulanito en tal garito. Bueno, pues fulanito... Pero eso pasou toda a vida. Fulanito, non si quere... excluyente. Fulanito, si quere rendir e si quere que ellos sigan chamando de equipos de Europa, terá que espabilar, que logo non se rinde. Non é un solo nin dous. Non, xa, bueno. Eu tiro así, le tiro a un, que o mellor lle tiña que tirar a outros. Normalmente solos non van, o sea, sabes que aí fala... Claro. Arbeloa fala do trío, o sea que... Bellingham, Camavinga e Vinicius, un solo non vai a unha discoteca, van sempre normalmente... Sí, porque lles fan precio por grupo, non? Lles fan precio, claro. Non creo que nin que paguen ninguna entrada, me parece que... Lles fan calquer cousa, pero precio xa che digo eu que non, xa che digo eu que non pagan un pavo. Xa che digo que non. Por menos os do Madrid, os do Depor, lo mellor non teñen que pagar. Os do Depor igual, sí, pero os do Madrid eu penso que non. Que dependen donde, igual tampouco, Tamén é certo. Bueno, este programa deixou de ser de fútbol e de cotilleo, así que vamos deixalo. E a semana que ven, se vos parece, Blanco San Pedro Blanco, os agradezo como sempre a vosa xenerosidade con Radio Culleredo, estar todos os luz aquí falando e divertíndonos un poquinho, falando do que nos gusta do fútbol, e vos pido que a semana que ven esteades aí cos deberes feitos, Nada, a ver si... Oye, hai un partido que se falou pouco, que eso, que se reciba o líder, o Racing de Santander, e vamos a ver si esa racha boa do Depor, de Las Palmas, Almería, é capaz de vencer ao líder, eso sería un golpe importante, porque despois xa, bueno, empeza un pouco unha etapa máis llana, como ir a xogar a León, ainda que che poden dar disgusto. Bueno, a ver. Non é o mismo, Oiches, Fernando Blanco, non falei moito, pasei de puntillas porque estou asustado, Estás asustado co Racing? Co Racing, nos va a venir, nos va a pintar a cara. Sí. Ten a Villa Libre dos máximos goleadores lesionados. É que solo ver a Villa Libre, eu penso que son o portero, vexo aos defensa, vexo a Villa Libre que ven hacia mí, é que eu me aparto. Vamos. Sí. Por eso le chaman Búfalo. Non sei por qué, porque é un dianteiro moi mediocre. Bueno, xa, pero... Nos vai tocar a trompeta aquí. Pero mete os goles, o tío. Mete os goles agora. Bueno, ahora está lesionado. Porque no Atleti de Bilbao daba noxo, Pero cantos leva no Racing de Santander? Leva uns cuantos, están. Leva 10, creo, Caramba, pois mira, xa me gustaría no Depor ter un tío así, e ademais desos que as defensas con el, oye, o teñen en conta, mira. Sí. A ver, é moito máis xogador o outro rapaz, o Andrés Martín, non? É moito máis xogador. Que sí, home, que sí, que ninguén o nega, pero bueno, quero decir que teñen pólvora aí adiante, que a Villalibre non é ningún... Eu, si lle siga a lesión hasta a semana que ven, prefiro que non xogue aquí. Bueno, a ver que pasa. Eu pasei de puntillas porque non as teño todas conmigo. Bueno, pois nos reservamos para o próximo lunes. Exactamente. Fernando, Blanco San Pedro Blanco, gracias. Unha aperta. Unha aperta. Unha aperta.